A pesar da intensa chuvia que caeu hoxe sobre Compostela, a Plataforma Galega pola Defensa do Ensino Público levou ás rúas da cidade a oposición á Lei de Reforma Educativa que pretende impor o Goberno do Estado. Denuncian o carácter segregador, elitizador, privatizador e españolizador dunha norma dictada ao servizo do capital e dos intereses reaccionarios que representa o Partido Popular. De feito, segundo denuncian no manifesto, a LOMCE fortalece un ensino centralizador e confesional, impón reválidas que serán corrixidas por entidades privadas, relega o galego a lingua de terceira categoría e traslada o sistema de xestión empresarial ao ensino, mercantilizando-o. Que liquida a igualdade de oportunidades e expulsa do ensino os sectores sociais máis desfavorecidos da sociedade. O protesto, que contou coa participación activa da CIGA Ensino, organizacións estudantís, políticas e sociais e de pais e nais, fixo confluir diferentes marchas que partiran do extrarradio para realizaren o acto final na Praza de Praterías. Algúns dos berros máis ouvidos durante a manifestación foron a LOMCE e a Lei do Opus Dei ou Ciencia, Razón e Menos Religión. No final da marcha, os e as manifestantes cantaron as coplas contra a LOMCE, que teñen protagonizado moitos outros actos de protesto e que se está a converter xa en todo un himno contra a norma. Desde a plataforma anunciaron, finalmente, o calendario de movilizacións que culminará coa folga no ensino 24 de outubro e que estará preludiada por unha concentración o día 16 diante da Consellería de Educación.